Gandeiros de toda a provincia e socios da Cruga, a Asociación Nacional de Criadores de Gando Vacún Selecto de Rubia Galega, compartían as súas inquedanzas na súa asamblea anual no Pazo de Congresos de Lugo e logo na comida de confraternidade. Na cita, ademais, renderon homenaxe aos gandeiros que cesaron na súa actividade por xubilación, merecida logo de dedicar toda a súa vida ao rural. Bueno, cando un se xubila, pois, encontrase contento, porque polo menos chegou a jubilación, mas a ver se disfrutamos un pouco dela. Unha ilusión chegar a esta edad, que estea un pouquiño ben, na máis. Aínda que, segundo din, un gandeiro é gandeiro sempre. Un gandeiro sempre é un gandeiro, sigue sendo un gandeiro, eu vivo coa ilusión de ser gandeiro igual. Eu agora deixei a explotación a outra persona, pero eu sigo vivindo ali e estarei axudando algo por ele. Ainda se sigue traballando o que se pode. A Deputación Provincial acompañou a estes profesionais na súa homenaxe. Dende a Deputación Provincial, pois somos totalmente conscientes da importancia que teñen os gandeiros para a nosa provincia, para o cuidado do medio ambiente, nestes momentos que estamos sufrindo unha vaga de lumes que ven ocasionado pola falta de ordenación no territorio, polo abandono do rural, pois este é o momento de reivindicar aínda máis se cabe a figura dos gandeiros, a figura dos agricultores e dun medio rural vivo, dun medio rural que sea capaz de autoxestionarse. A Deputación Provincial apoia desde distintos frontes o sector gandeiro da provincia, entre eles co traballo desenvolvido na granxa Galloso Castro, onde a institución realiza unha labor de axuda á recría de becerras de raza rubia galega coa colaboración da Cruga. Ademais de pôr en funcionamento o primeiro centro de recría público de gando vacún de leite que existe en España.